Gobierno presentou no mes pasado un expediente de mobilidade xeográfica que finalmente resolveu o xulgado número 3 cautelarmente coa suspensión deste expediente. É dicir, aprobáronse a finais da semana pasada as medidas cautelares que suspenden a aplicación deste expediente hasta que se resolva o conflito colectivo. Unísono para eludir esta responsabilidade, esta obligación que lle impón, digamos, o xulgado, presenta un ERE suspensivo para delegar na Seguridade Social os pagos que lle custarían a estes traballadores. Tiñamos esta concentración convocada para demandar carga de traballo para as 97 afectadas e agora pois estendeuse, digamos, a esta medida do ERE suspensivo para pedirlle á empresa que o retire e que efectivice o noso propósito, que como xa dixen, non é outro que traian traballo para Vigo, porque ademais cando aplicaron a medida de mobilidade xeográfica aseguraban que estes 97 postos estaban en Madrid. Polo tanto, desde aquí decimos ya unísono Vigo que os queremos aquí.